A multitude que tradicionalmente acompaña a Santa Rita pola súa festividade quedará este ano na casa. Ante a crise do coronavirus, os festexos este ano terán un formato diferente. Coa procesión do 22 de maio suspendida, o Concello e as Madres Agustinas deseñaron un protocolo para garantir a seguridade dos fieis que poidan asistir ás misas, tanto do día grande como da novena que comezou hoxe. O acceso ao santuario estará restringido, terá unha capacidade máxima de 61 fieis por oficio, pero para evitar ringleiras innecesarias ás portas do templo, decidiuse facer un reparto de tickets para aqueles que queiran participar de xeito presencial. O reparto, iso sí, farase por orde de chegada e o pase só será válido para a misa que nel se indica. O uso da máscara será obrigatorio e na entrada da igrexa haberá xel desinfectante. Suprimirase o acto de dar a paz e a comunión darase en man. Tamén se deseñou un protocolo para manter as distancias de seguridade cun 1,5 metro de separación entre cada persoa. O día grande, o Servizo Municipal de Emerxencias e Protección Civil encargaránse do control dos asistentes. En aquela xornada, para aqueles fieis que queden na casa, Canal Rías Baixas vai ofrecer unha retransmisión das misas das 9 da mañá, das 12 do mediodía e das 8 do serán.